No antigo Reino de Galicia, a nobreza desempeñaba un papel fundamental na organización do territorio. Os grandes señores controlaban amplas extensións de terra e exercían autoridade sobre aldeas, campesiños e rutas de comunicación. Na sociedade da Idade Media hai tres grupos que son fundamentais: os nobres, os eclesiásticos e os que producen, os campesiños, os que se chaman laboratores, non? Oratores, velatores, laboratores, é dicir, os que rezan, os que fan a guerra e os que producen e traballan. Nestes grupos a nobreza é un dos fundamentais en canto a que ten a dirección política, leva as labores militares, a guerra, e é un dos grupos privilexiados. Ese poder apoiábase na posesión de terras, na capacidade militar e na construción de fortalezas que simbolizaban a autoridade dos grandes señores. Entre as familias nobres máis destacadas da Galicia medieval atopamos os Andrade, que durante séculos dominaron amplos territorios na zona norte da Coruña. A familia dos Andrade, polo desenvolvemento político que teñen neste tempo e pola súa propia actividade ao longo dos decenios, permiten comprender como é a vida política galega na Baixa Idade Media. Para consolidar ese poder levantaron fortalezas como o Castelo de Andrade. Construir un castelo era unha empresa complexa que mobilizaba canteiros, artesáns e campesiños durante meses ou mesmo anos. Estas fortalezas convertíanse no centro desde o que o señor exercía o seu dominio sobre o territorio. Non é simplemente unha fortaleza, nos permite ver como se enseñorea un territorio. Como un castelo, nun espazo alto, se impón físicamente sobre a paisaxe. E a partir de aí, o territorio e o espazo que ten nas bordes se domina. Desde estas fortalezas os señores controlaban camiños, aldeas e terras de cultivo. O castelo permitía observar e dominar visualmente o territorio. No interior das fortalezas desenvolvíase boa parte da vida da corte señorial. Aquí tomábanse decisións políticas, organizábanse alianzas e planificábanse campañas militares. O castelo era tamén o centro da administración das terras. Campesiños e habitantes das aldeas próximas debían pagar rendas que sustentaban o poder da nobreza. Bona es la terra, pro rege. Durante séculos, fortalezas como a de Andrade convertéronse nun símbolo visible do poder da nobreza e da organización do territorio do antigo Reino de Galicia.